extraordinario para tratar unha moción presentada polos representantes dos grupos políticos Partido Popular, PSOE e Somos Ribadumia, bueno, de acordo co artigo 78.2 do Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Bueno, pois, nada, se celebra esta sesión extraordinaria, bueno, que empeza ahora cun único punto da orde do día, que é a moción de reprobación ao alcalde presidente do Concello de Ribadumia, David Castro Mougán. Ten a palabra un dos firmantes da moción presentada por Partido Popular, PSOE e Somos Ribadumia. Ten a palabra o concelleiro do Partido Popular para explicar a moción, Martín Vázquez. Boas noites, gracias. Este é un pleno distinto do outro. Eu ignoro se este pleno é retribuído ou non, pero quero manifestar que eu renuncio ao que me pudese tocar neste pleno si é que é retribuído, non o sei. Segunda cuestión, a moción, como a presentamos os tres, se alguén quere dar conta pormenorizada do contenido, pois que o dé. Eu non o vou a facer, supoño que todos os concelleiros deberían conocer o contenido. Seguidamente teño que decir que a moción deixa, creo que explícitamente claro, que aquí non se ven a cuestionar os feitos que envolveron digamos ese acto de convivencia, posiblemente por riba dos límites aprobados ou non o sei. Todos fixemos, seguramente estuvemos en algún momento en situación parecida, ou eu non son consciente de telo feito, pero igual sí. Mesmo cando vas pola calle e a veces estás topando con alguén e paras e xuntaste de tal, que se pase do aforo é bastante fácil, e aquí non vimos a cuestionar, creo eu, o que aconteceu ali, se estaban de festa, se non estaban de festa, que un dos puntos, o punto por autonomasia desta moción, no que fixen fincapé cando acordamos presentar a moción, foi que pola nosa parte non se iba a cuestionar en ningún momento a actuación que estaba en torno á celebración de unha festa privada, que a quien Dios se la dé, San Pedro se la bendiga. Aí non teña nada que decir, sempre e cando pois cada un coide de si mismo e non perxudique a terceiros. Pero o que sí que quixemos facer constar na moción de reprobación foi a actitude do alcalde respecto do que pasou posteriormente a que esa festa se celebrase. A festa tiña toda a razón de ser e todo o permiso do mundo, de todo o mundo. Nadie se metía con eso, salvo que algún veciño se sentise ofendido pois polo ruído ou polo que fose, que aí non me meto, non o sei, non estaba ali, non o vin, non podo acusar a nadie, pero o que sí sei son os actos que se produciron a continuación, onde se vertiron insultos e amenazas a Enrique Ubiña, concretamente. Entón aí nos non podemos máis que manifestar ao alcalde que a actuación que tuvo, por eso lle presentamos aquel escrito onde se decía que o alcalde tomase a iniciativa, comparecese en público e dise explicacións. O alcalde levaríalle un minuto que dar de maravilla, pero non o fixo. En caso contrario, dixémoslle que convocase o alcalde un pleno extraordinario para dar explicacións aquí, pero pasou casi un mes e non había resposta. Como sempre, o alcalde repróchanos que tamén tendes teléfono para chamar, pero cando lle toca ao alcalde chamarnos non nos chama nunca. Entón, deixando claro que nós vimos a reprobar a actitude do alcalde no que se refire a non condenar uns actos que implicaban directamente a un concelleiro donde se amenazou a ese concelleiro. Non me importa quen o fixo, nin os motivos que tiña, nin por qué, nin que eu a veces o fago, xa me viches hoxe no pleno de hoxe como un ten un pronto e tal, pero o alcalde debería haber posto orden e haber dito que ese tipo de
de comportamentos non son recomendables, non son o máis adecuado, e que pola parte que lle tocase, porque precisamente facíase eso na súa casa, pois que tiña que haber pedido as disculpas públicas que todos lle exiximos. O alcalde tomou como unha ofensa personal que nós reclamemos isto, e creo que se equivoca outra vez. Pola nosa parte, repito, non cuestionamos a festa, pero sí a actitude do alcalde, a actitude política. Parece que aquí que ten un enconamento particular con certo concelleiro, e non podemos admitirlo. Eso poderíamos pasar a calquera de nós, ou mismo eu facelo con alguén. Eu, se o fago, terei que asumir a miña responsabilidade, e por eso lle exixo a responsabilidade do alcalde. Nada máis, gracias. Gracias, Martín. Algunha aclaración, ten a palabra ou ten algunha aclaración, observación, ou ten a palabra o concelleiro de Somos Ribadumia? Se me permitides, a moción era conxunta, pero me gustaríame facer unha exposición particular, porque a moción recolle o sentir xa non das tres forzas, senón de todos os concelleiros que asinamos, e nese sentido, pois, pouco hai máis que añadir. Martín explicou bastante ben, pero a mí gustaríame aclarar, pois, algunhas cousas pola nosa banda. Bueno, é bastante raro, eu creo que temos que atender moi ben, porque ao mellor ás veces enfadamos, discutimos moito e despistámonos das cousas, pero eu creo que este é un tema moi grave para tratar con certa calma e analizalo intentando non tomalo como unha cuestión personalizada e intentar leválo polo camiño que ten que ir. Eu intentarei facer o esforzo, xa vos lo adianto tamén. É raro ver unha moción destas, pasaron na comarca vironse mocións de censura, mocións de reprobación de un partido a un concejal ou a un alcalde, pero é raro ver unha moción de reprobación a un alcalde onde todas as forzas de oposición, sobre todo forzas tan diferentes, a plantexan en conxunto. Eso non é casualidade e tampouco é que Enrique teña unha flauta e lle vaya cantando aos demais e os demais bailen. Eso non é así, é bastante partidos bastante máis grande que Somos Ribadumia. Todos teñen a súa capacidade para decidir por sí mesmos e consideraron, como consideramos nós, que había que dar este paso e facer isto. Hoxe vamos a falar moito de violencia. A mí gustaríame recordar dos que quedamos aquí da legislatura 2011-2015, estamos eu e Pepe nada máis, creo. E o asunto é que outras veces houve neste concello ataques a concelleiras e a partidos políticos. E incluso se avanzamos na legislatura do 15 po 19, incluso houve ataques moi fuertes ao noso alcalde nese momento, que eras ti. E tanto eu, como Somos Ribadumia, como todos os concelleiros en todos eses momentos que estaban na corporación, condenaron eses feitos, cales foran, sempre de maneira contundente, de maneira pública e de maneira inmediata, sempre. Inmediata, pública e contundente. Por eso, para nós, esta moción é moi necesaria por unha cuestión de higiene democrática. A violencia, calquera das súas formas, calquera que sea en democracia, non pode ser admisible nunca polos políticos. E as forzas políticas e os seus representantes, sean concelleiros ou non, deben dar exemplo desto sempre e en todas as situacións. E os alcaldes que nos representan ao conxunto, aínda máis. Mais alá da festa, máis alá dela, é moi lamentable que o alcalde, e ti podes dicir o que queres, pero vincha cara, estabas ali mirando para min, que estuvera presente. Vamos a admitir, se queres, que non estabas ali, estabas ao lado, pero ainda así, pois, optaches ao final por non facer nada e permitir que dous convidados e amigos teus pois, se comportaran pois, da maneira que se comportaran. O máis lamentable dun home que, insisto, ten o cargo de alcalde, veu despois, coa falta de empatía, que eu creo que foi principal, coas declaracións nos medios de prensa, e con esa caza de brujas de andar polos edificios, colindantes ao meu e no meu, a localizar a ver quen había grabado o que había pasado para intentar que non se fixera público, o que xa todo o mundo sabía o sábado ás 10 da mañá. Dende Somos Ribadumia temos claro, e así o quero expresar, que David Castro perdeu toda a credibilidade, toda a autoridade moral e ética para representar o noso concello e a nosa veciñanza en ningún sitio. Porque máis alá de que cada vez que falo, case cada vez que falo, nos mete no lío, como pasou fai unhas semanas en Cambaos, un home que non condena o uso da violencia en tempo e forma, que minte con tanto descaro, que permite e apoia que se persiga a quen o pillara no renuncio, que despreza o resto de concelleiros elixidos dun xeito tan democrático como foi elixido el, non representa a realidade da nosa veciñanza nin do noso concello.
e dende logo non ten autoridade ética nin moral, polo menos dende o noso punto de vista, para falar en nombre dun concello onde a inmensa maioría das persoas, mal que lles pesa a algúns e algunhas de IR, non se comportan desa maneira nin aceptan eses comportamentos. Desde o noso punto de vista, e nós dicímolo, e non nos costa dicilo, o sea, doenos ter que dicilo, porque no seu momento apoyamos. Pero se hai que dicilo, hai que dicilo. David non pode seguir sendo alcalde despois de ser feitos. E, por respeto á veciñanza, xa tiña que haber dimitido o día 5 de junio, cousa que non fixo. E que tamén é respetable. E iso lévame pois, a outra cuestión da que quero falar, que é o partido Independentes por Ribadumia e os outros partidos todos e a vida neste concello, porque hai que darse conta de que aquí todos somos veciños. Todos somos veciños, vivimos todos aquí. Uns, o caso de David e Sofía, vivimos, podemos falar por unha ventana, vivimos cerca uns de outros. E no caso máis extremo non estamos nin a 4 kilómetros, somos veciños. Aínda que non quixéramos coincidir no día a día, isto non é Madrid de Ayuso. Aquí, case a diario, uns e outros encontrámonos, que iramos ou non que iramos. Se non é tomando un café nun bar ou unha cerveza, pois é no supermercado, na farmacia, no fútbol ou en ámbitos públicos varios. E temos familia todos e todas, porque o mellor os independentes pensan que Enrique non ten familia, pero aquí temos familia todos e todas. E fillos, algúns. E os fillos e as nosas familias comparten espacio entre elas e co resto de persoas que viven no concello. E unhas pensarán dunha maneira e outras pensarán de outra. E os de verdade, e quero preguntárvelo, porque vos pensades que non, pero a min isto tamén é bastante máis preocupado do que voias pensar. Vos pretendedes que nos neguemos a palabra entre veciños solo por ter ideas políticas distintas? En serio que neste concello as familias teñen que dividirse por cuestións políticas? Outra vez. En serio que algúns me deixachedes de falar e de saludar na calle solo porque non calei cando meteche de zapato unha vez ou dúas, como se non meter eu? Ese é o nivel político que tendes os independentes de Ribadumia. De verdad que esta vos parece? Estou falando. De verdad que esta vos parece? Que a maneira de convivir, coño? Que non é así. Queredesme dicir, de verdad, estámoslo observando e estámoslo vendo nos feitos, xa non neste, senón en outros, que aquí hai que declarar a guerra por terra, mar e aire ao que non pensa como vos, ou peor, o que vos leva a contrario, ou peor aínda, o que vos leva a contrario en público. Vos, de verdade, e pregúntolo sinceramente, porque as cousas hai nas que pensar ás veces. Queredes vivir nun concello así, dividido entre os vosos e os outros? E ademais vivir continuamente nunha guerra aberta, que é o que estamos vendo? Queredes vivir, de verdade, vou insistir, vivir indo pola carretera mirando sempre para atrás e cruzando a acera cando ven alguén que non é dos vosos? Queredes vivir así? Porque eu non. Eu non quero, e non quero aceptar que realmente querades vivir así. Estou seguro de que non, polo menos a maioría de vos e así o penso e así o digo. Ben, dúas persoas salieron dunha casa e cargaron contra o que eles consideraron que era o culpable de que a Guardia Civil os mandara para a cama. Que fun eu, o sea, que consideraron que era eu, Enrique Ubiño. Ben, fun declarado culpable nese momento por esas persoas por ser concelleiro da oposición, única e exclusivamente por eso. E eu teño claro, e todos o temos claro aquí, que 3 anos atrás non hubiera pasado. E iso tamén hai que ter en conta. Pero mira, unha cousa que vos quería dicir eu, e que pasara? Que hubiera pasado se chego a quentarme a cabeza con esa xente baixo e lles pido explicacións? Que hubiera pasado se o mellor en vez de ser eu e outro con outro carácter e baixa abaixo a enfrentarse a esas persoas? Pois xa vos digo eu, que vamos ter un espectáculo aínda máis lamentable e o mellor, pois, algún golpe e algo de sangue na rúa e algún ollinchao, con moita suerte, porque esas cousas nunca se controlan. E resulta que o alcalde mira e non fai nada, ao contrario, ainda por riba. E resulta que o partido responsable de que pasen esas cousas non só non di nada, senón que ainda o xustifica. E eu a quen me quero dirigir xa non é o alcalde, porque está claro que non vai escoitar nada o que eu diga, pero a mí gustaríame dirigirme a todos os concelleiros e concelleiras de IR, moitos dos cales apenas falan nos plenos, pero están aquí. E se vos pasara a vos? E se alguén se puxera diante da vosa casa a insultarvos, a atacarvos, ou a estes faltou lle tirar pedras ás ventanas, pero se vos pasara a vos, como tomaríades ben? Sobre todo os que tendes fillos, como tomaríades que vos pasara iso? Como as cousas depois evolucionan. Que pasaría se un día no cole o fillo dun, que dos meus, pois non sei, pero lle dera ao fillo outro solo porque os pais están en política e se levan mal? Porque vos pensades que esas cousas non van a pasar, porque aquí nunca pasa nada.
Aquí nunca pasa nada, pero xa vos digo, eu que sí, se non lle poñemos freno a esta situación que desembocou no que desembocou, antes ou despois, estas cousas van a pasar. A violencia, se non se corta de raíz, ven sempre de volta, sempre ven de volta. Antes ou despois, un veciño cabreado, subirás á moto esta, porque por cima, pois, veuse perfectamente o que pasou, e nunha discusión comigo, ou con calquera dos presentes, ou con calquera familiar noso, ou con calquera que este identificado, subirá un peladinho máis. E empezamos a insultar e despois damos unha bofetadiña. E así vamos avanzando. Porque a violencia, ademais, debíades ter en conta, e comunicalo por aí tamén, que non ten copyright, non é algo que se pode controlar, non vale. Non podes señalar co dedo, vamos a ir contra este, que este non vai vir nunca contra min. Porque se non, pero mellor outro sí. Hai que ter cuidado con esas cousas. Non controlamos o que pensan e o que fan as persoas. E, por favor, tendes fillos e fillas. Como justificamos estes feitos? Como lle ides a dicir vos que defendedes esas actuacións, ou cando menos nos condenachedes como se había que condenar, que se fagan? Eso choca. Unhas poucas personas, eu sei que non sodes ni a maioría, ni siquiera todos os presentes, ni moito menos, pero unhas poucas personas no vosso partido están remexendo o caldo. Están remexendo o caldo, porque estas cousas pasan porque alguén antes remexe o caldo. Senón non pasan. Esas persoas que salieron da casa e se foron a enfrentar a min, pois podía haber meses que non intercambiaban unha palabra comigo de nada e nunca máis sala dun ole, un adiós e cousas do día a día. Non son persoas coas que hayamos discutido e tiñamos un enconamento de atrás. Esas persoas tiñan un odio acumulado que o soltaron nese momento porque alguén quentou o caldo, porque alguén lles estuvo quentando a cabeza. E eu pido que non esperedes a que a cousa vaya máis, Os odios son moi fáciles de crear, pero son moi difíciles despois de eliminar. E xa temos experiencia, que eu son novo, pero non son tan novo. E neste Concello xa temos experiencia neste tipo de actitudes e de accións. E precisamente o vosso partido foi moi responsable anos atrás de estar en situacións como esta. Pídovos, por favor, que non deixedes que estas cousas se repitan. Sodes concelleiras e concelleiros. Eu non sei como vos puxeron na lista, como vos ordenastes ou como non, teño as miñas sospechas, pero foxedes escollidos polo pueblo. E cara ao pueblo tendes unha responsabilidade. Efectivamente, presentamos unha moción para dúas cousas moi concretas. Reprobar o alcalde de todas e de todos, porque non é o alcalde dos independientes, é o alcalde de todos e de todas, por comportarse de unha maneira que alimenta o odio, que é inaceptable. Porque o primeiro que tiña que haber feito era coller e dicir, polo menos, todo demais, bueno, pero polo menos eses actos son lamentables e debense condenar na primeira intervención pública. Pero non fixo. E agora hai que votar a moción. E a min gustaríame, pois, efectivamente, que dixeredes claramente, se por unha locura da cabeza estades a favor dese tipo de actitudes e do que pasou esa noite, ou que o condenedes como corresponde, que eu entendo que debería ser. E desto, ao final, é do que vai o segundo punto de acordo, un pouco, pedirvos que como formación política, eu sei que vos tendes unhas relacións personales moi intensas, como en todos os grupos políticos, entre eles, e incluso en algunos casos, chegan a ser familiares, pero que actuedes como formación política, que é como estamos aquí. E que tomedes partido e tomedes decisións e actuedes. Non se pode legitimar a violencia en ningún caso. E vos tendes, e que máis vos tendes, a legitimidade democrática. Puxo vos o pueblo aquí con maioría absoluta. Vos sodes quen decidides quen é o alcalde ou a alcaldesa, se ten que irse ou se ten que irse. Tendes maioría absoluta e tamén tendes a responsabilidade. Cando un alcalde non demostra estar á altura do que debe ser o alcalde e non se comporta escrupulosamente con arreglo á imagen pública que ten que transmitir do Concello, de escoller outro candidato ou candidata. Eu non vos quito a legitimidade como partido político, ni moitísimo menos. De feito, eso foi o que fixo o Partido Popular cando no seu momento pillaron a Nené por unha operación de contrabando de tabaco e houve que facelo dimitir. Porque cando pasan certas cousas, pois hai que actuar. Eu, se pensades votar en contra desta moción, que seguro que ides facer, pídovos, por favor, que o pensedes ben. Vale, eu non quero vivir unha Ribadumia constante de ataques, de broncas, de peleas entre veciños por nada, de familias divididas, de veciñanzas que non se falen, onde vamos a parar? E onde antes ou despois, porque ao final estas cousas acaban así, antes ou despois, haberá un golpe. O outro día non hubo, pero podría haberlo habido. Unha forma verbal moi incorrecta. E eu creo que todos queremos vivir nunha Ribadumia moito máis normal. A xente pode falar do que lle apeteza,
sea de político ou de outra cousa, sin estar mirando quen entra pola porta do bar ou quen pode estar bebendo ou escoitando. Eu quero vivir nun concello así, e penso que vos tamén. E hoxe, con todo isto, xogámonos un pouco a reafirmarnos nestas cousas e evitar que fantasmas que aquí hubo anos atrás volvan. Nos próximos días, xa acabo, bueno, o resultado deste pleno pues, transmitirás a xente, salirá en todos lados seguramente, e a xente vai a saber, porque a xente vai a saber, con nombres e apellidos, pues quen votou. Os que estamos aquí, quenes votamos a favor de parar esta situación que se está dando, que cada vez vai un pouco máis adiante, e que é moi lamentable, e que é unha escala de tensión política que non se pode admitir. Tamén se vai saber quen votou en contra, por tanto, quen está, porque aquí hai que plantarse claro, ou estás a favor dunha maneira de actuar ou estás en contra dela, e hai no que decidir tamén votando. E vos, e xa remato de todo, sodes os que levantades a vosa man, non levanta nadie por vos tendes que tomar as decisións e despois salir á calle e explicalas. Moitas gracias por prestarme atención. Gracias, Enrique. Algúnha aclaración, observación por parte do Partido Socialista, Pepe? Sí, a ver, como empezar esta historia? Eu en este pleno pasamos por toda a gama cromática do arco político. Aquí pasouse de ter unha moción consensuada por todas as forzas, pasouse a algún rifirrafe, eu dixen que era mentira, ti dix que é mentira, e agora estamos na peor parte da política, que eu, a verdad, como di Enrique, non son tan bello tampouco, nin tan novo, pero entonces tuve unha oportunidade de ver algunhas cousas neste concello, outras contaron máis, e nunca pensei pois estar nunha situación así, a verdad. Toca, é o que toca, e temos que estar a que temos que estar. A situación eu creo que está ben diferenciada por parte dos tres grupos da oposición. Así o fixemos constar na moción, así o falamos e así o meditamos. Eu creo que non pode ser de outra maneira. Está ben diferenciada o que é a festa en sí, na casa do alcalde, ou onde vive o alcalde, dos feitos que pasaron a continuación de que se acabara a festa, e sobre todo, donde eu máis quero incidir, por se non quedou suficientemente claro. Aquí non fixemos lectura da moción, pero igual había que haberla lido. Igual que está, xa se poñerá nas redes sociais ou onde sexa. O máis importante que hai que remarcar aquí é os feitos que non pasaron despois da famosa noite de autos, como se suele decir en términos judiciales. Que foi o que non pasou? Pois unha desescalada da situación. Eu quero deixar ben claro que un error teno calquera, o da festa. Eu teño feito festas na casa, non na pandemia, pero teño feito festas na casa, e algunha vez chamaron a atención os veciños, algunha vez ten vido a Guardia Civil á miña casa a decir, oiga, baixe o volumen, recollan, porque están molestando a xente que quere dormir. Eso pasa a calquera. Eu creo que sería estúpido decir aquí que se pide un pleno extraordinario por culpa dunha festa. Bien, dito isto, unha festa nun contexto de pandemia ten outra perspectiva, é distinto. Xa non é o mesmo tipo de error, é un error máis grave. Se é unha festa en tempos de pandemia organizada, ou donde disfruta, ou donde está presente o alcalde, pois todavía é máis grave aínda o error, porque, como di o dito, non solamente hai que ser honrado, sino parecelo. Un alcalde non solamente ten que actuar de forma correcta, sino que ten que parecer que actúa de forma correcta. Eu non digo que haya que facer festas clandestinas ni haya que esconderse, pero eu sei que a min pásame como concelleiro, pasoume máis, pásame menos, pero pásame que a veces faz cousas ou deixes de facer cousas porque eres concelleiro. Se non fores concelleiro, pois viva a vida, entendes? E ao mellor, sendo concelleiro ou sendo alcalde, pois plantexaste as cousas de forma moi diferente. Desconozco se é o caso dos concelleiros de Independientes ou se é o caso do alcalde. Eu, polo que vin ese día, para min foi un error grave. Dito eso, por ese error grave que eu considero separado do tema dos insultos, das amenazas e do tema do que pasou despois,
polo tema da festa non hubo ningún tipo de declaración nos medios de comunicación pois dicindo, pois foi un error, equivoqueime, xa está, punto, acabouse. O que si lin, non sei se foi no mesmo día ou no día seguinte, foi porque eu, todo isto colleme un pouco de desprevenido, eu non me esperaba esta situación, nin os feitos que foron pasando, a verdad que me sorprenderon bastante. O que si lin nos medios de comunicación foi que, en palabras do alcalde, sí que había xente que non debería de estar en política. E aí foi onde eu dixen, bueno, isto sí que xa é de coña. O sea, isto sí que é de coña. Agora, un alcalde, que é o presidente da corporación, porque máis que alcalde é presidente da corporación municipal, iso quere decir que non solamente é presidente desta mesa, senón de todo o organismo do Concello e de todo o organigrama municipal. Ahora é el quen escolle ou quen pon etiquetas de quen debe ou non debe estar en política. Eu entrei aquí en 2011. Entrei sin ter nin puñetera idea de como funcionaba un concello. Ainda agora non teño moita. Pero sí que me din conta de que había pois xente que miraba por encima do ombro a outra, concelleiros que se creían máis concelleiros que outros, había alcaldes ou alcaldesas que se pensaban que por estar con 9 concelleiros eran os reyes do mambo. Despois os resultados electorales viñeron en outra dirección. Bueno, quero dicir con isto que a situación que se viveu dicindo quen debe de ser ou quen non debe de ser concelleiro neste concello é estúpido decir que non é competencia de unha persona, é competencia dos electores. Ahora ben, a mí nunca me pasou antes co Partido Popular, Eu esas declaracións nunca llas leín a ninguén do Partido Popular. E iso teño que dicilo ben claro. Porque eu sei que Independentes, por Ribadumia, ten alergia a todo o que ten que ver co Partido Popular anterior. A mellor que o Partido Popular de agora non ten, porque cambiaron as persoas, porque están nunha oposición dominante de forma política dominante, e o Partido Popular pois é unha forza que perdeu bastante apoio polo momento. Pero sei que Independentes por Ribadumia, concretamente falando do alcalde, ten bastante tirria a todo o que está relacionado coa etapa do Partido Popular anterior, por temas personales, por temas políticos, por todo un pouco, porque estando na política local o personal moitas veces roza co político e viceversa, como estamos comprobando. Pero eu teño que incidir en que nunca lle escoitei ao Partido Popular decir quen ou non quen tiña que estar en política. Obviamente o Partido Popular tería as súas tácticas, as súas estrategias, as súas formas de dominar ao rival político, sobre todo nunha posición de moita superioridade, pero eso, públicamente, nos medios de comunicación, jamás lle escoitei. E eso, precisamente, foi o que me fixo pensar en que isto xa se salía de madre. Isto xa se pasaba da raya. Eu compartín goberno con Enrique e cos concelleiros de Independentes, con casi todos os que están aquí ahora neste actual equipo de goberno. A relación, teño que decir que sempre foi excelente. Excelente. E así como sempre dixen que foi excelente, teño que decir agora que isto que está sucedendo é un error político e un error personal. Non decir disculpas, perdón ou equivoqueime, pódese permitir en política sempre. Agora, non dicilo nun asunto personal cando está proyectado desde a política é un error mayúsculo. Eu sei que os votantes van a seguir votando a Independentes, seguramente nas seguintes eleccións en vez de ter 8 pois teñan 9, ou en vez de ter 8 teñan 6 ou 7. Enrique pode que suba un concelleiro, pode que quede sen ningún, eu podo facer o mismo, PP pode subir a 5, pode baixar a 2, pero a política ten que ter unhas reglas de xogo clarísimas. Aquí estamos para facer, en teoría, un servicio público. Non estamos para ter charlas de bar, nin para permitir que se generen certas actitudes. E por que digo permitir que se generen certas actitudes? Porque, como decía Enrique antes, unha persona que non está metida en política, como pode ser estas dúas persoas que fixeron as amenazas, que non están metidos en política activa, ese odio ou esa rebeldía, ou rebeldía non é palabra, esa agresividade que poden mostrar contra un rival político do partido con que simpatizan, esa agresividade non é gratuita, non aparece porque sí. Esa agresividade é generada por un clima de, como decir, de
botemos pestes contra este porque é o noso rival político, é o que máis nos está jodendo a vida a nivel político, é o que máis nos estorba. A mí pareceme lamentable que un partido que ten 8 concelleiros, unha maioría absoluta de 8 concelleiros, se enfoque desa maneira contra un concelleiro que ten un solo asiento na corporación. Eso é de cobardes, e hai que dicilo así, é de cobardes. E a min dame vergonza que os meus antigos compañeiros de corporación estén agora en esta actitud. E dirán agora todos, caramba, como defendes agora a Enrique? Eu con Enrique teño tido as maiores discusións políticas desta mesa. Fomos compañeiros no mandato anterior, pero xa no mandato de 2011 tuvemos lío. E tuvemos lío no mandato deste actual. Principalmente empezando o mandato cando foi aquilo das mocións, ou agora sempre que saca aquí o alcalde o tema de que é que falades porque vos deixamos, porque se non teñades que escoller un portavoz. Bien, podemos escollelo cando queirades, xa nos organizaremos nós. Agora, eu con Enrique puntos de encontro a nivel ideológico podo ter bastantes, a nivel práctico na política local teño menos. Quizás a mellor teño máis co Partido Popular que con Enrique, eso hai que dicilo. Pero, porque Enrique ten a súa forma moi particular de defender a política a nivel local. Eso sí, eu con unha persona que ten un asiento e que está sendo machacado constantemente por un equipo de goberno que ten 8 asientos, eu teño que poñerme do lado do débil, inda que a mellor en moitas ocasións non teña razón, en esta ocasión sí que ten, e hai que dicilo así. Eu creo que están nas mans de independientes por Ribadumia revertir a situación, non onte, nin hoxe, nin mañán. Seguramente esta moción vai a salir rechazada e aquí todo o mundo pa casa e ríndonos de Enrique, jaja, que parvos estes que lle fixeron o xogo a Enrique e levan unha moción rexeitada para casa e ala, a vivir la vida e seguimos co mesma. No, aquí o que se pode facer é intentar empezar a rebaixar a tensión. O pleno extraordinario é un pleno que está no noso dereito convocar. Temos bastantes máis na recámara se queremos convocalos. Non me acordo cantos, pero temos bastantes. O sea que, como a cousa se poña estúpida, pois ao mellor estamos aquí máis veces das que desearíamos todos. Claro, a un equipo de goberno con 8 concejales, eso, falando mal, súdalle. Por que lle suda? Porque aplicamos o rodillo e aquí se acabou. Agora, a imagen que dá Ribadumia falando destas historias, en vez de falar do que lle importa a xente, pois eu creo que a mellor non é todo culpa de Enrique. A mellor non é todo culpa de Enrique. A mellor é culpa do que pesa 80 kilos e non do que pesa 60. Eso hai que dicilo así. A violencia está claro que non chegou a máis, non hubo piñotes, non hubo cuchilladas, vale. Hoxe non nas hubo. Mañán, non sei. Moitas veces un non actúa igual de noite que de día ou como lle veñan gana. Eu chamo a que, inda que non se pida disculpas, porque ademais non mas teñen que pedir a min, desde logo, inda que non, nin a mellor é que non hai nin que facelas institucionais. Eu quería dicir antes que non había que trasladar o que ocurre na vida personal ou fora do pleno ao pleno. Eu, para min, creo que é un error. O error non é traer o pleno extraordinario a falar disto, non. O error foi estar un mes sin decir nada. E o que se dixo foi a peor. E seguramente o que se dixo internamente en reunións privadas foi moito peor. Moitísimo peor. Entonces, bueno, eu creo que o de... Sempre tuve a miña dúdas, pero, bueno, dirigirme ao resto dos concelleiros polo horror de outro, eu discrepo deso. Cada concelleiro, eu entendo que estando nun partido, pois moitas veces a disciplina de partido pois ten as súas os seus condicionantes e é complicado. Pero bueno, a fin de contas, naquel momento das amenazas, un mensaje de WhatsApp, eu creo que era máis que suficiente para desactivar todo. Aínda que Enrique quixera seguir empeñándose en mandar eso á prensa, a cousa perdía legitimidade. Perdía legitimidade. Porque aquí estamos ahora reunidos? Porque non se pide o perdón e a cousa foi a máis. E agora el ten toda a razón de pretender que se disculpe con el. Agora, xa che digo, unha disculpa institucional por un feito político ou por un feito personal fora desa institución, eu non o vexo. Nin creo que sea correcto. Xa non se vai poder solucionar. Eu hasta tiña esperanzas cando Pilar dixo que se iba a falar na xunta de portavoces de que íbamos a falar do tema do tinto. Eu preguntelle, ti me dirás, Pilar, se é mentira, que estamos falando das contas, do éxito que foi o tinto. Non, vai a ser do tema do suceso que pasou no tinto. Ah, vale. Da festa, sí, ben, da festa. O sea, un mes despois falamos da festa. O sea, o menor dos problemas, o menor dos errores, o menor o que menos gravedade ten é o que se vai a falar en un dar conta que os concelleiros non poden ter oportunidade de debatir ou de palabra ou do que sea. Bien, error tras error.
E así seguiremos. Eu creo que en política eu xa non vou chegar a nada, inda que quixera chegar a algo non chegaría, e xa vou ir rematando, porque obviamente con un concelleiro para gobernar fan falta 8 ou 7 ou así, pois como comprenderedes non vou chegar a nada, nin o pretendo. A verdad que non é algo que me ilusione. En ese caso non me caen os anillos. Ahora, eu sei por experiencia propia e polo que teño visto que torres máis altas caíron. Torres de 9 concelleiros caíron estrepitosamente por actitudes moi similares e por actitudes desde unha proyección de poder moitísimo máis potente da que ten este goberno actual, porque eu recordo o Partido Popular de Louzán proyectado desde a Diputación cunha inmensa maioría de concellos, nos Salnés non se movía un, o sea, torres máis altas caíron. Eu creo que unha cura de humildade, eu non pretendo facela, nin creo que esta moción sea para eso, nin que surta efecto, pero unha cura de humildade é unha pequena reflexión creo que cada un aquí deberíamos de facer. Nada máis, realmente. Gracias. Gracias, Pepe. Alguna aclaración, observación por parte do Grupo Independientes? Pilar Martínez. Sí. Vamos a ver. Eu perdón. Non sei xusto por onde empezar. Se empezar contestando a algunhas... Bueno, vamos a algunhas afirmacións que fixestes os tres representantes dos grupos da oposición, ou empezar facendo un resume. A cuestión é a seguinte: xa empezamos ben cando unha moción conxunta, a primeira intervención do representante do PP é botarse para atrás e dicir, cuidado, eu sí, pero non, é dicir, eu non quero entrar na festa, solo ninguén se mete con iso, eu incluso puiden facer bien. E por outro lado, Pepe ahora mismo acaba de dicir o mesmo, é dicir, eu non lle quero chamar a atención aos de Independientes, en teoría non sei hasta que punto se pode, e resulta, bueno, se pode, é lexítimo, e resulta que, pois sí, é dicir, os Independientes non tendes criterio, máis menos, é o que acabamos de oír, e non temos opinión, vamos todos como burriquitos detrás de non sei quen. Bueno, non, eu creo que estive encalada mentre ti falaches, polo tanto, pídoche exactamente o mismo, ni máis ni menos, ni máis ni menos, vale. Entonces, vexo, non sei por qué, que estades super cabreados, todos, en general. Martín xa empezou e ti estás acabando, pero bueno, vamos ao que vamos. Sobre a solicitude de pleno extraordinario, eu o que... Vos non lestes a moción, pero eu si me molestei en lela con calma, e vou ler algunhas partes para que a xente tamén saiba o que hai. Comillas, abro comillas. As tres forzas políticas representadas polos concelleiros abaixo asinantes solicitaron de xeito público a comparecencia inmediata do alcalde para dar explicacións, así como a convocatoria por parte da alcaldía dun pleno extraordinario onde debater estas cuestións e sometelas a criterio do pleno municipal. Vale. En principio, o que se fixo, é dicir, había unha acción da Garda Civil, é certo, que estivo pois na casa dos sogros do alcalde, que saibamos non se presentou ningunha denuncia nin ningunha acta, e despois houbo uns actos, os que nos vamos a referir, que parece ser que nos que vos queredes centrar para, ao mesmo tempo, botarlle en cara o alcalde que tiña certa reunión, o PP e o PSOE foron prudentes, Enrique, lógicamente, dixo que eso estaba mal, que había máis xente, bueno, vale, perfecto, non hai ningún problema. E, eso, unhas declaracións en prensa que houbo sobre insultos e ameazas, que ademais tamén en prensa se dixo que se denunciaron ante a autoridade xudicial. Eu non sei se denunciaron ou non, porque Enrique Moidado, e eu sufrino dúas veces, de dicir que me ibas a denunciar, e sigo esperando. Enrique, outra vez, repito o mismo que lle dixen a Pepe, eu deixeivos falar, non interrumpín nada, polo tanto, pido o mismo, nin máis, nin menos. Nin máis, nin menos. A mí non me vas facer entrar a xogar no teu xogo. Entonces, dúas veces me amenazaches con levarme ao xulgado, sigo esperando, lógicamente. Paréceme moi ben, precisamente vas a reforzar os meus argumentos con eso que acabas de enseñar. Vale. Entonces, pois eso, unha denuncia que en teoría se comentou na prensa que iba a presentarse. Vale. Lóxicamente a nos tes que dar explicacións, eu entendo que está presentada. Bien.
Ahora, solicitaron de xeito público. Aquí o único que solicitou, como hai que solicitar algo, foi o Partido Popular. Porque facer un comunicado que se mete en prensa, falar en prensa, con telecincos, o circo que se montou aqueles días, máis solicitar que compareza o alcalde públicamente nas redes sociais, é dicir, así non é como funciona un concello, nin como funcionan os concelleiros que saben como funciona un concello. E vos fostes parte do equipo de goberno cando fostes e debería de saber como funciona un concello. Bien. Aquí o único que presentou un escrito solicitando algo foi o Partido Popular. Os outros dous dedicástesvos á prensa máis ás redes sociais. Comunicados por aquí, comunicados por ali, pero ninguén veu o concello, salvo o Partido Popular, a solicitar o pleno extraordinario. Bien. Volvo a ler textualmente. Despois de varias cousas, optando o alcalde pola opción de incluir un punto na orde do día do pleno ordinario do 1 de xullo. Efectivamente, como se dixo varias veces, na xunta de portavoces falamos de que o alcalde iba a dar as explicacións correspondentes sobre o que pasou ese día. Bien, non pasa nada. O que poñedes tamén textualmente é, despois, non supoñen máis que aportación de información sen posibilidade de intervención por parte da oposición. É dicir, en que quedamos? Queredes información ou non queredes información? Porque, se queredes información, se pon un punto na orde do día no que se vai dar esa información e resulta que convocades un pleno extraordinario cando se vos vai dar esa información, que pasa? O que queremos é o de sempre, montar un circo. Como non se obtivo o rédito político na fin de semana da festa do Tinto, que pretendiades botar todo abaixo o traballo da Comisión de Festas, que traballaron moito e con moitos problemas polo tema do COVID, para celebrar o pouco que puidemos celebrar, pois claro, hai que botar abaixo a festa de calquera maneira. Entonces, non vos saiu ben. Entonces vamos agora por un pleno extraordinario. Bien. Respecto ao que pon na moción do pleno extraordinario, na moción de reprobación, volvo a ler textualmente. Episodio de ameazas públicas verquidas a pé de rúa contra un concelleiro da Corporación Municipal. Baseadesvos nese episodio para realmente, porque levadelo feito xa no pleno anterior e seguides neste, sobre todo o portavoz de Somos Ribadumia, falar de festa ilegal, falar de que a Guardia Civil, poñer en dúbida o traballo da Guardia Civil, que eso, en teoría, ao menos sei que che contestaría a delegada, pero bueno, supoño que se che contesta algo, non lo farás saber, lógicamente. E tamén se di textualmente, estando presentes tanto o concelleiro aludido, que me supoño que é Enrique, como o propio alcalde. Non é certo, e ademais, públicamente se dixo, como se fixo constar en acta aí no pleno anterior, que había máis concelleiros do equipo de goberno nesa presunta festa e nesa disputa que houve despois. Mentira tamén. Sigo lendo. Comillas. As persoas da disputa esta forman parte do entorno máis próximo ao alcalde e a unha das concelleiras de IR e que os feitos aconteceron á saída da casa onde reside David Castro logo dunha intervención policial. Vale. Despois falamos de que nos metemos, e agora che contestarei o que dixeches, hai un pouco sobre quen provoca a quen, aparte dito por ti. Falamos de que nos metemos na vida privada de xente, de que atacamos, de que machacas, dixeches esa palabra, machacades, non, está machacado e machacades o débil. Bien. É dicir, aquí o que pasou é xusto o contrario. O que se fixo foi gravar hacia unha propiedade privada, que ademais non é do alcalde, donde ademais viven menores. Bien, non vos importou. Supoño que haberá máis grabacións que non hai o que hai que ter a sacalo públicamente porque sabedes que podedes ter algún problema, porque seguramente hai menores e parvos non sodes. Sigo. Textualmente, a falta dunha resposta contundente contraria a este tipo de actos por parte de David Castro e de IR, que aquí vamos ao meollo da cuestión, dá a entender á cidadanía que o alcalde de Ribadumia e o seu partido aproban estes comportamentos, e iso é inaceptable. Estades presupoñendo algo que non é verdade, porque eu vou vos dicir máis, e fijo que vos ides molestar, pero é a verdade. Vamos a ver.
que eu non me manifeste ou non nos manifestemos e condenemos públicamente algo que pasou, por un lado, acusábasnos de que non paramos a desescalada. Si seguimos co tema, igual hai máis problemas, entonces. Nós o que fixemos foi manter, pasa o tempo, non fixemos máis declaracións das que se fixeron ese día, porque non houbo máis declaracións que as que se fixeron ese día, e pola nosa parte, e gracias a eso, a cousa foi amainando. Bien, non houbo máis incidentes, vos mesmos o dixestes. No, Pepe, non houbo. Ahora, dígovos unha cousa, aquí moitas veces, varias veces, incluso cando estabades vos no equipo de goberno, se fixeron, non manifestacións, condenouse públicamente, saímos aí afora, a condenar públicamente, por exemplo, actos de violencia machista. Vos non estivestes. Incluso erades membros do equipo de goberno. Eso que quere dicir? Que estabades de acordo con eses actos de violencia machista porque non o condenastes expresamente? Sei que vos ibades cabrear, pero é o mismo argumento. Ti non condenas, ti aceptas. É o mismo argumento, claro. Sigo. Podo seguir? Deixadesme seguir? Vale. Outra das cousas que soedes dicir, sobre todo por parte do PSOE e do PP, somos, pois, igual menos porque non tivo tantas cousas, pero bueno, é que hai que, digo a nivel incluso nacional, hai que respetar a presunción de inocencia, non se pode prexulgar nin votar a opinión pública en contra da xente, é dicir, claro, pero iso é cando é dos vosos. Cando é dos demais, resulta que o que facemos é xa presupoñer que hai unha persona que insultou, hai unha denuncia posta, supoño que haberá un xuiz que dé ou quite razóns, porque entendo que haberá un xuiz que dé ou quite razóns, e será o mellor aí cando haxa que facer as declaracións. Eu vou poñer un exemplo moi recente que ademais toca a ti. Que pasou co alcalde da Illa en 2015? O alcalde da Illa en 2015 foi acusado de acosar a unha persoa por teléfono. Si no 2015 se lle monta o circo mediático que vos está desmontando ahora mismo, que non sei se lle montou, acaba de sair inocente. Acaba de sair inocente. Pepe, volvoche a dicir o mesmo. Estouche dicindo un caso dunha persona que foi acusada públicamente e que agora, 4 anos despois, foi declarada inocente. Sigo, Pepe, sigo. Podo seguir? Pepe, podo seguir? Vale. Podo seguir? Vale. Respecto do que son as declaracións propias de contra David, xa el se defenderá, entendo, eu o único que vos quero dicir aquí é que soedes, en general, ver a palla no ollo alleo e nunca vedes a viga no voso. Eu teño teño bastantes casos aquí de casos, incluso condenas efectivas dos 3 partidos, donde houve unha condena pública ou houve unhas declaracións desafortunadas, por non dicir moi desafortunadas, onde nin o PP, nin o PSOE, nin Somos como parte das Mareas, nin instou, nin reprobou, nin fixo crítica pública sobre esas cousas. Por poñer un exemplo, volvo mismo, vemos a palla no ollo alleo e nunca vemos a viga no noso. Por poñer un exemplo, si queredes poñovos aí, pero simplemente resumo. Hai pouco, no PSOE de Madrid, por exemplo, houve unha deputada, Pepe, non te rías, houve unha deputada, unha afiliada do PSOE importante que insultou a Díaz Ayuso, chamouna ignorante. Non vin que ninguén do PSOE saíse criticando eso. Do PSOE en general e do PSOE de Ribadumia en particular. Outro exemplo. Tiñades unha candidata, unha tal Inés Rei, que supoño que che sona, vamos acercando. Inés Rei, que supoño que che sona, que no seu momento é abogada, ou era abogada, e, en certo xuízo, foi moi criticada porque acusou a unha menor nun caso de abusos para defender o cliente, porque lle tocou, pero acusouna de forma que incluso a Fiscalía lle chamou a atención. Bueno, pois esa señora, hoxe é alcaldesa de Coruña. Hai outro caso en Santiago, Enrique. Que pasou coa vosa Paula Quinteiro?
Non, nada, non. Era das Mareas, lógicamente, onde estabas ti. Podo seguir. Unha persona que, abusando da súa posición como deputada, seguiu, o sea, insultou a policía, presumiu de que era deputada e non te metas comigo que o que podo facer, e seguiu sendo parte das Mareas. Seguimos máis pa cá. Hai uns días, que pasou, que declaracións fixo o presidente da Xunta, presidente do PP, sobre a condena a certo alcalde veciño. Mantelo no cargo. E máis, acusar ao PSOE de que son os que insultan. E o último, que ese sí que xa nos toca. Eu non vin aquí, hai un que foi concelleiro daqui, que ademais é parte do Partido Popular de Ribadumia, que acaba de ser condenado por prevaricación. Tampouco vin o PP instar, nin reprobar, nin expulsar. Entonces, aquí todos tendes, neste caso, para ter. Acabo. Estades instando a IR, a Independientes, a facer algo que en teoría é propio noso. Me parece moi ben que miredes por nós, que miredes pola nosa legalidade. Ahora, o de que machacamos eu recórdoche que cando formábamos parte do equipo de goberno, a dúas concelleiras deste equipo de goberno se lle chamaba Rottweiler desde certas páxinas afíns a, non oín ningunha defensa nin ningún ataque a certas páginas que, pois, nós tamén temos fillos, Nós tamén temos fillos. Entonces, Enrique ten un problema, baixo o meu punto de vista, que, pois, cree que todos, que o centro do mundo e que todos van a por el. Non, Enrique. Dixen antes que o mismo Pepe é quen comentou, cando dixeches o de somos cobardes, non vamos a por el. El é o que provoca. Ti acordaste que nos dixeches en certa comisión que chegamos aquí? Dime, Enrique, que che diga que está por si queres ir a sacarlle fotos. Por eso che digo, quen está provocando, Pepe? Eu. Estou provocando eu? Que nin siquiera hai ninguna foto nin ningún vídeo. O que pasa que xa nos montamos unha película que me persigue, unha caza de bruxas. Por favor, un poquito de seriedade. Eu non pensei que chegaras ata ese punto, Pepe, pero bueno, machacamos e, pois eso, estamos creando unha cidade sin lei que solo percibides vos porque queredes sacar o rédito político que queredes sacar. Por certo, os meus compañeiros, Martín solo dixo, el, supoño que sois compañeiros tamén, os meus compañeiros acaban de poñerme por aí que eles tamén renuncian, lóxicamente, o que non cae de caixón porque a vos non vos soin dicilo nas vosas intervencións, a cobrar o do pleno. Gracias, Pilar. Bueno, vou a facer un repaso. Non estou para nada de acordo coas interpretacións subxectivas por parte de Somos Ribadumia, de Enrico Ouviña, nin coas túas, Pepe. Vou explicarlo por qué. Vou intentar explicar, dar unha explicación de todo. No caso teu, Martín, pois a verdade é que tampouco sei exactamente que é o que quixeches facer. Teño dúdas do que quixeches facer. Si mal non me confundo, eu despois vou a tratar de toda a moción que foi presentada, tratar de describila para, bueno, para facer unha valoración, non? Pero creo que o que te molestou en todo caso, polo que puden interpretar, é que fixésemos unha crítica hacia un membro, neste caso de Somos Ribadumia. Agora vindes, bueno, a protexelo, o cal me parece ben, eu vou a dar as miñas, a miña opinión. Eu creo que esta é unha moción política, non é un tipo de... é unha moción política, claramente.
É unha moción que, como dixen antes, na xunta de portavoces se explicou que se iban a dar as explicacións oportunas e 4 días máis tarde, antes do pleno, ou pretendías que se fixese un pleno extraordinario. Non somos un goberno democrático, despois vou falar da palabra democracia que tamén ven na moción, e polo tanto damos curso sin ningún tipo de problema e sin ningún tipo de problemática, porque ademais entendemos que é así, e aparte eu creo que este equipo de goberno sempre foi transparente, sempre dou a palabra para poderse expresar, e nesta moción creo que cada un de vos falou largo e tendido, e, bueno, creo que ten que ser así. Vou aclarar un pouco todas estas cuestións. No párrafo número 1, dicides que a labor da oposición é realizar a labor de control, de fiscalizar o equipo de goberno. Nos entendemos que efectivamente esa é a función, pero tamén entendemos que nunca é difamar nin decir mentiras. Eso non é unha política seria. Eso é unha política, perdón pola expresión, é un pouco política basura. Pouco política basura. Na política hai que ter seriedade. Non hai que ter ese obxectivo de persecución política. Cando se dou conta neste pleno, que se iba a dar conta, eu si iba a dicir que os pleno este son 900 euros. Eu espero que todos os representantes políticos que renuncien a esta cota. Ti xa o dixeches ao principio da intervención, pero espero que Somos Ribadumia que renuncie, espero que Pepe renuncie, espero que os demais concelleiros tamén renuncien, porque convocar un pleno extraordinario pois supón un custe ao Concello de Ribadumia. E nós creemos que ten que haber labor de oposición, ten que haber un control e fiscalizar, por suposto, a acción do goberno, e estamos totalmente de acordo. No párrafo número 2 dicides que referidesvos á noite do venres 4 ao sábado, episodio de amenazas públicas. Eu creo que vou a tratar de explicar e creo que todos os comentarios que fixestes eu creo que van a ter resposta. Referidesvos ao episodio de ameazas públicas contra un concelleiro de Somos, dicindo que o alcalde que estaba presente. Eu teño que negar que o alcalde David Castro estuvese presente. Teño que negar que o alcalde David Castro estuvese presente. David Castro, en todo momento, estuvo na súa casa, na súa vivenda ou na casa dos sogros. Ao final de todo, acerqueime á cancela e percibín que había un pequeno alboroto ali. Nada máis. Non son consciente, nin estuve nesa problemática, nin son consciente, nin sabía que había esa problemática. Logo me enterei polos medios de comunicación. Sí, pero eso é así, Enrique, eso é así. O resto é un invento teu. Despois, tamén, dicir que é condenable a acción do concelleiro de Somos. É condenable a túa acción. Provocando ao personal, porque todo é condenable a acción esa, por suposto, pero é condenable a provocación que faz coas túas grabacións. Sí, coas túas grabacións. Porque estás grabando nunha propiedade privada ás persoas, á familia, meus sogros, pode ser a miña filla, etcétera, etcétera. En todo caso, todas as accións de ameazas e insulto son rechazables pola miña parte e por parte dos independientes de Ribadumia. Tamén debería de selo para os demais concelleiros, incluídos Somos Ribadumia. Temos exemplos de provocación nos distintos medios de comunicación, temos exemplos nos boletíns que faz
nos que buscas a provocación, nos que buscas o insulto, no que te aproximas ao desprecio, etc. Eso non fai falta que o diga eu. Eso calquera persoa que lee os medios de comunicación, calquera persoa que lee o boletín que publicas ou as redes sociais que utilizas, que eu non as sigo, según me transmiten, pois, son unha provocación en moitos casos. Eu nunca vin a ningún membro do PSOE ou do Partido Popular condenando o vocabulario que empleas pedindo a dimisión. Nunca. Recordarlle aos membros tamén, eu quero recordarlle aos membros do Partido Popular que tiñan unha división entre os veciños de Ribadumia. E non se trataba a todos os veciños por igual, Martín. Cando chegamos os independentes, todo eso desapareceu. Todo eso desapareceu. Todos os veciños, independentemente da súa cor política, son tratados por igual. Non creo que poida haber ningún veciño que poida dicir que por ter unha cor política que poida ser tratado de distinta maneira, porque non é o caso. Cando nos chegamos ao goberno, demos un cambio total á transparencia, á forma de facer política. E iso vai para ti tamén, Pepe, porque antes nos acusaches de algo que entendo que non pode ser. Cando falades no punto número 3 da moción da imaxe pública do Concello, a imaxe negativa do Concello leva a cabo o concelleiro de Somos Ribadumia, co beneplácito e consentimento por presentar esta moción do PSOE e do Partido Popular. Posiblemente, non é que sexa o primeiro punto de España, pero si un dos primeiros puntos de España nos que o PSOE, nos que Podemos, Somos Ribadumia e o Partido Popular de Ribadumia vos poñedes de acordo. Que vos poñades de acordo o PSOE e o Partido Popular non pasa nada, incluso Somos Ribadumia non pasa nada. Incluso iso é bo en política, porque é bo en política. Pero que non se pode ser é radical. O que non se pode ser é radical. No punto número 5 da moción falades de accións condenables. Dicides que hai que evitar levar as diferencias políticas ao ámbito personal. A gravidade dos sucesos inaceptables en democracia. E que non estamos de acordo con eso. A defensa dos ideais de maneira democrática. Estamos de acordo. Parte desto está contestado no punto número 2. Pero na defensa dos ideais de maneira democrática, nunca utilizando o radicalismo. E nunca caindo no desprecio, nunca caindo no insulto, nunca caindo no menosprecio, pero é certo, isto non fai falta que o diga eu, Enrique, é que isto está nos medios de comunicación, isto está no boletín que ti publicas, e hai exemplos deso. Eu podría che dicir, cando falas de cacicada, cando falas de cafrada, irresponsables, persecución, estar por encima da lei, pero sentido común, fai falta paciencia, Enrique. Eu creo que te estás obsesionado. Este equipo de goberno é o máis sensato para todos, incluso para o goberno da oposición. E ten que ser así, non pode ser de outra maneira. Ti estás utilizando unha política dunha maneira pouco seria. Teño que dicir que, por suposto, que non se pode xustificar ningún tipo de acción violenta. Por suposto que non se pode xustificar ningún tipo de acción violenta. Nin verbal, nin física, nin tampouco se pode provocar a crispación, nin a persecución con grabacións, que só Somos ten constancia, porque non sabemos o que ti tes grabado. Pero non solamente neste tema, posiblemente en outros temas tamén. Estás atacando a intimidade das persoas, xa non solamente a nivel político, que ao mellor iso tamén influye, incluso da familia, a nivel persoal, que iso é peligroso. Iso é peligroso. Porque políticamente, se o xogo é así, pois incluso poderíamos aceptar. Cando estamos falando da familia, cando é un ataque personal, pois iso é máis peligroso. Teño que dicir
que ti que vives no segundo piso, me parece, a 10 metros da miña vivenda, donde tiña unha piscina para a nena, cambiei de sitio. Pola persecución que estás a levar a cabo. No, iso é así. No, sí, pero é así. É así. No, é así. O que estou dicindo é así. Mira, Enrique, temos probas públicas feitas por ti, ademais, porque hai exemplos de grabacións cando gravaches a unha nena que iba ao CRA de Ribadumia. Sí, é así. Cando unha nena iba ao CRA de Ribadumia e a gravaches, non sabemos o que ti podes ter grabado. Esa é unha persecución a unha familia, unha persecución a un equipo de goberno. Cando gravaches a esa nena, Enrique, a familia veu aquí ao Concello de Ribadumia porque te quería denunciar e quería que o autorizásemos. Porque fixeches unha grabación sin o consentimento da familia. E este equipo de goberno, e eu persoalmente, falei coa familia para evitar ese tipo de denuncia. Que che quede claro. Vale? Entonces estás acostumbrado a facer este tipo de traballos. Mira, aquí te levantaches nun pleno, no anterior pleno, porque dicías que estabas observando unha persecución. E como non che gustaba escoitar os dous puntos que se iban a tratar, os xustificaches como unha persecución. Na política hai que ser máis caballero. Non vin a ningún membro do Partido Popular de Ribadumia nin ao Partido Socialista de Ribadumia criticar, poñer en duda a grabación do CRA de Ribadumia, da nena esa do CRA de Ribadumia. Eu non vin a nadie. Pero, evidentemente, sí, pero fixeches unhas grabacións que ademais as publicaches, e que as publicaches ti, e sacaches nos medios de comunicación, e a puxeches nas redes sociais. Eu non vin a ningún membro da oposición poñer en duda a túa actuación. E iso é triste. Bueno, eu podo che dicir, se as biches ou non as biches, se as biches ou non as biches, creo que é unha responsabilidade túa. Martín, é unha responsabilidade túa saber o que pasa no Concello e saber o que pasa cos partidos ou co grupo da oposición, porque iso é política municipal. É un caso grave. No punto número 6 desta moción que presentástedes, din que David Castro, lonxe de condear este ataque, din que fixen unhas declaracións públicas lamentables. Creo que estou contestando puntualmente a todas as actuacións ou a todos os vosos comentarios, menospreciando a función dun concelleiro, amosando un perxuicio, dicides vos, a esa persoa e por extensión ao resto da corporación. Eu teño que dicir que todos os ataques son denunciables. E para iso están tamén os xulgados. É dicir, se alguén considera que hai un ataque, que presente unha denuncia. Para iso están os xulgados. O que non se pode condenar con un criterio pouco formal. Pero tamén quero dicir que non despreciei a ningún concelleiro. E digo e reafirmo que lonxe das explicacións, o que dixen nos medios de comunicación, amplío. E para ser concelleiro de Ribadumia, que eu creo que iso é importante, hai que dignificar a política. E da maneira que estás a facer política, non a estás dignificando. Non é que o diga eu, é que o di moitos veciños. Fai falta xente seria. Que lles gusta a política e que non persiga as persoas, que traballe por un pobo, que traballe pola igualdade para todas as persoas e non se pode dedicar a difamar, a non dicir verdades. E dunha mentira querer facer unha verdade, Enrique.
A min o que máis me preocupa é que os partidos da oposición, que son grandes partidos, Partido Popular e PSOE, che sigan a corriente. Eso sí me preocupa na política. E eu sí teño claro que para estar en política, e sobre todo na política municipal, porque se pasamos a outro ámbito político, pois autonómico, estatal, pois ao mellor pois habría que actuar de outra forma, pero no ámbito municipal hai que ser persona, hai que ser veciño. E iso creo que é o que che falta. Un pobo como a Ribadumia, o positivo para nós é que nos conocemos todos. Todos saben quen é David Castro, todos saben quen é este equipo de goberno e todos saben quen eres ti. Todos saben quen é Pepe e todos saben quen é Martín. Ese é o bo. Ese é o bo. Ese é o bo. E todo este show político prodúcese co consentimento, porque este é un show político que se montou, este pleno extraordinario, é gracias ao apoio do Partido Popular e do PSOE de Ribadumia, que eu considero que son grandes partidos, tanto a nivel local, como a nivel autonómico, como a nivel provincial, como a nivel estatal. Por iso creo que tamén as persoas que representan a eses partidos teñen que estar un pouco á altura das circunstancias. E no punto número 8 falades de democracia. Hombre, cando falamos de democracia, nós o que non podemos é aceptar que ningún membro de Somos, nin do Partido Popular de Ribadumia, nin do PSOE de Ribadumia tampouco, nos dé leccións de democracia, porque non pode ser. Para darnos de lección de democracia, primeiro hai que actuar con moi boa intención. De momento, eso non se produce pola túa parte. Non me gustaron, posiblemente, as declaracións de Pepe. Posiblemente, porque non comparto con el moitas cousas. Evidentemente, Pepe, non somos nós, os independentes, quenes temos que quitar e poñer aos concelleiros. Para eso está o pobo. Hai partidos políticos, e os veciños deciden, as forzas políticas, e polo tanto deciden os concelleiros. Porque ten que ser así. Pero evidentemente é desexable que na política os representantes ou os concelleiros que representan os partidos políticos teñan humildad, seriedad e que lle guste traballar para o pobo. Iso é importante. E se nas declaracións me refería en algún momento, me refería para esos términos, para eso que acabo de dicir. Porque me parece que a política é algo serio, díxono moitas veces. A política é algo serio. E con esta forma de facer política deixa de ser serio. É normal que os veciños, que a poboación, que o cidadán, vendo estes shows políticos, teña os políticos, nos considera os políticos no ámbito municipal, no ámbito provincial, no ámbito autonómico, no ámbito estatal, como algo pouco serio. Porque esta maneira de facer política, o normal é que calquer veciño sensato pense que os políticos non ten validez. Por iso cada día tamén é máis difícil que haxa políticos. A democracia, recordarlles aos partidos políticos de que somos Ribadumias e tamén ao Partido Popular que este goberno goberna para todos, xa o dixen antes, para todos igual, independentemente da cor política, e para todos os veciños. Antes non se facía así, señores do Partido Popular de Ribadumia. Antes había persoas que eran máis atendidas e hai persoas menos atendidas. E iso era precisamente en función da cor política. De aí o fracaso do Partido Popular nas eleccións do 2015. E eu entendo, Pepe, que hoxe podemos estar en política e mañán non temos por que estar en política porque os veciños non deciden que estemos en política. E non pasa absolutamente nada. Nos vamos a aceptar sin ningún tipo de problema cando eso suceda.
Se algún membro de Somos Ribadumia, Partido Popular de Ribadumia ou PSOE de Ribadumia considera que actuamos de maneira ilegal e consideran que é denunciable, teñen que acudir e invitámolos a ir ao juzgado, a presentar unha denuncia. Que denuncia no xulgado, nos invitámosvos que eso sea así, porque nos consideramos, e eu persoalmente considero, que traballamos moito e considero que as nosas actuacións sempre son moi prudentes, creo que moi serias, aínda que poidamos ter errores que tamén os temos. E todo o resto é circo político. En algún momento se dice pamplinadas, xente pouco seria. Cando falamos de democracia, hai que dicir que nós gañamos as eleccións do ano 2019. Non queremos difamar, dicir mentiras para gobernar. Gañamos democráticamente. Nas próximas eleccións de maio 2023 teredes unha oportunidade das distintas forzas políticas de gañar as eleccións. Se é así, nós, como equipo de goberno, como Independentes por Ribadumia, felicitaremos. Agradeceríamos ao pobo do Concello de Ribadumia a oportunidade que nos brindaron de gobernar 8 anos e se non é así, tendes que seguir esperando. E remítome, Pepe, que hoxe estás en política porque tes apoio e mañán posiblemente non estés en política porque che quita un apoio. Cando sea así, democráticamente o aceptaremos. Pero non por leccións pouco serias ou por querer eliminar a un alcalde, a un equipo de goberno sin unha base sólida para poder facelo. Dixen que a xestión deste equipo de goberno é moi seria, moi transparente. E se algún membro do Partido Popular de Ribadumia, de Somos Ribadumia e do PSOE de Ribadumia ten dudas, dixen antes, invitámosvos a que denuncie. O resto, xa dixen, son pamplinadas políticas. E cando hai que dimitir, e cando haixa unha causa máis que justificada. Dixen antes que en todo caso lle pido disculpas a aquelas persoas que puderan estar ofendidas pola actuación de unha festa que estaba limitando pois a corrección, digamos. Díxeno antes, díxeno en algunha vez, somos tan democráticos este equipo de goberno que ao grupo mixto lle demos a oportunidade e non lle vamos a quitar de que falen cando eles consideren oportuno. Se actuásemos coa lei na man, porque isto tense que saber, se actuásemos coa lei na man, dos dous solamente podría falar un. E para rematar, é unha pena que esta festa do tinto, esta 48 edición da festa do tinto, que foi un éxito da organización, que hai que felicitar a toda a comisión organizadora, a todos os colleiteiros, a todos os catadores, a todas as persoas que de alguma maneira pois axudaron a levar a cabo esta festa, que creo que despois da pandemia ou en pandemia foi un dos eventos, e así non lo manifestaron distintos medios de comunicación, estábamos en observación para ver como se organizaba, porque estábamos saindo dunha pandemia e se nos estaba observando. Creo que foi un éxito, e os membros da oposición intentan manchar a imaxe do Concello de Ribadumia nun día especial, dicir que un día especial como é a festa do viño tinto, ningún concelleiro de Somos Ribadumia, nin tampouco do PSOE, asistiron á festa. Igual que outros eventos. Non, ningún representante. Ningún concelleiro, ningún concelleiro, por suposto, ningún concelleiro, que os concelleiros son os que teñen que estar, precisamente, e foron invitados os concelleiros, ningún concelleiro de Somos Ribadumia, nin ningún concelleiro do PSOE estuvo no evento cando é a festa máis importante deste concello.
Foi unha xuntanza de amigos moi normal, con moito respeto ao COVID, esta actuación. Pido disculpas ás persoas que, bueno, pois pudesen estar ofendidos, pero é certo que hubo xente que intentou quintar de contexto esa actuación, querendo perxudicar a imaxe do alcalde e querendo perxudicar a imaxe do concello. Como dixen antes, moi peligrosa, xa non peligrosa, tendo un concelleiro a 10 metros da túa vivenda, hombre, ilegal, ou que se fose con esa contundencia que se quixo reflexar nos medios de comunicación, eu non vou a dicir que este ben, pero si vou a dicir que non foi tan alá como trataches de expresar en todos os medios de comunicación. En todo caso, se foras un caballero, tamén xo teño que dicir, podías baixar e dicir, oye, David, se tú estades pasando, pois, podías incluso, pero faltache caballerosidade. Faltache caballerosidade. Eu, en cambio, a familia que te intentou denunciar, tendes o que decir, por gravar, tratei de evitar ese tipo de denuncia. Pasamos a votar este punto da orde do día do pleno extraordinario. Algunha, Dolores, algunha aclaración? Este é o pleno pedido pola oposición. Sí, eu creo que xa debatístedes, xa vos demos a oportunidade de expresarvos e nós fixemos, por suposto, tamén a nosa intervención e a nosa aclaración. Creo que todas as dudas que pudestedes presentar ou que vos pudíades ter dudas, se fora o caso, creo que quedaron contestados. En gran parte por Pilar Martínez e noutra parte no que afecta a miña persoa. Pasamos a votar este punto, Dolores. Pasamos a votar este punto, Dolores. La propuesta de acuerdo es que el Pleno de la Corporación de Ribadume... Perdona, Dolores, perdona, que quero rematar dicindo que eu me vou abster deste pleno. O sea, me vou abster desta votación, perdón. Serán os compañeiros de Independentes por Ribadumia os que decidan isto. Vale. Vou a pasar a absterme, e son os compañeiros que nos deciden esta votación. Dolores? Se pasa a votar el siguiente asunto. El Pleno de la Corporación Municipal de Ribadumia reproba ao concelleiro de Independientes por Ribadumia e alcalde de Ribadumia, don David Castro Mogán, polo seu comportamento, a súa actitude e as súas declaracións públicas logo do ataque acontecido a un dos membros da Corporación de Ribadumia. Que o Pleno da Corporación Municipal de Ribadumia insta ao Partido Independientes por Ribadumia a tomar e facer públicas as medidas de corrección oportunas ante as actitudes e declaracións públicas do seu concelleiro, don David Castro Mogán. Votación. Abstencións. Votos a favor. Votos en contra. Gracias, damos por rematado esta sesión extraordinaria. Hasta luego.